brazo o ven tocándome falas, a tarde va a relucir, ve la noche cuando te calas, y otra vez voy a dormir. A actriz Susana Sampedro é un exemplo máis de que deixar Galicia por traballo non significa deixar a nosa lingua a un lado. Esta rapaza de Santa Uxía de Ribeira é xa unha desas caras coñecidas das series Made in Galicia. Está orgullosa de usar o noso idioma tanto a nivel persoal como a profesional. O galego para min é a miña lingua materna, é a miña terra, a miña, o meu berce, non, por decirlo de algún xeito, as miñas raíces. O galego para min proporciona-me unha cousa que é o máis importante, que é poder traballar na miña terra. Creo que temos que querer máis a nosa lingua, tratala moito mellor, compartila moitísimo máis.